Con estas xa son 32 as edicións do Festival Benéfico que organiza Cáritas Parroquial de Ribeira polo Nadal. 5 centros escolares e a Asociación Cultural Xalundes de Palmeira colaboran nesta iniciativa que se desenvolverá este venres a partir das 7 no Auditorio Municipal. Está o Galaxia, o Ballón, a Milagrosa, Sagrado Corazón, o Grupo e a Asociación Cultural Xalundes de Palmeira. Aínda que a entrada é gratuita, durante o festival venderánse rifas para a realización dun sorteo, co que se pretende recadar fondos para atender as necesidades das familias usuarias de Cáritas neste Nadal. Trátase non só de recaudar, porque en Cáritas necesitamos deste tema para poder axudar as familias concretas, non? Senón tamén, pois, como un acto cultural, non? Acto cultural que, digo, son moitos anos que vimos celebrando, fixemos un poquinho de todo, non? Desde invitar a grupos musicais, músicos individuais, que hai moitos en Ribeira, e moitos anos fixémoslo cos colexios, agora volvémoslo a retomar, onde hai obras de teatro, pois, bailes populares, cantos populares. O novo párroco de Ribeira gabou o grande labor realizado por Cáritas, xa que a través deste festival contribúen a sensibilizar á poboación sobre a pobreza e a existencia de numerosas necesidades moi preto de nós. Como unha campaña boa de sensibilización, non? Hai pobres no mundo, hai xente con moitas necesidades, entonces todo o que se fai é unha maneira tamén de ver no noso mundo que vivimos no que temos de sobra. Moitas veces tamén fixarnos en que ao lado se cadra pasándonos a nós desapercibido, temos persoas que están pasando mal, non?